emisión da fin de semana do 10 ao 12 de novembro. Hola a todos e todas, somos Miguel e Jaime e imos a mostrarvos a previsión do tempo de cara a fin de semana. Como podedes ver no mapa, este venres as altas presións do Atlántico achegaranse algo máis a Galicia nesta xornada, aínda que continuarán os ventos de compoñente norte. Deste xeito, agardamos ceos anubrados pola mañá, con nubes máis compactas no norte, onde podería caer algún chubasco de tipo ocasional. Pola tarde, tenderán a abrirse claros, quedando os ceos moi despexados na metade sur. As temperaturas sufrirán un lixeiro ascenso, e en canto os ventos soprarán frouxos de componente norte. Xa de cara ao sábado, Galicia quedará baixo unha pequena influencia anticiclónica, pero cun réxime de ventos de suroeste que aportarán moita humidade. Polo tanto, os ceos estarán anubrados con bancos de neva en comarcas de interior. Co avance da tarde, iránse abrindo grandes claros na metade sur. En canto ás temperaturas mínimas, estarán sen cambios significativos, mentre que as máximas sufrirán un lixeiro descenso e non pasarán dos 15 grados. E xa na xornada do domingo, perderase a influencia anticiclónica e teremos alta probabilidade de chuvia, sobre todo canto máis ao norte. As temperaturas rondarán entre os 10 grados de mínima e os 17 ou 18 de máxima. En canto aos ventos, soprarán frouxos de dirección variable. Xa nos primeiros días da vindeira semana, Galicia quedará nunha situación intermedia, cunha recuperación feble das altas presións a partir do luns, con ceos con máis nubes no terzo norte, sen descartar algún chubasco ocasional e ceos máis despexados na metade sur. Como vedes, a chuvia chega lentamente a Galicia, o que fai que os encoros estean por debaixo do nivel de sisal. O nivel de ocupación do encoro, das forcadas, que é o que suministra auga a nosa zona, segue baixando. Según o último informe publicado por Augas de Galiza, con data do pasado martes, a presa situada en Valdoviño atópase xa a un 58% de ocupación. Aínda así, sintúase entre os encoros de Galicia con máis nivel a estas alturas do ano. A nosa previsión basease nos datos obtidos de Meteo Galicia, AEMET, Tempo.com e tablademareas.com. Saúdos desde o CPI As Mirandas de Ares e rematamos cunhas fermosas fotografías da nosa vila de Ares que nos envía Pablo. Ah, e non olvidedes suscribiros a nosa cale de YouTube e se queredes os nosos datos actualizados podes descargar a nosa aplicación Ares Meteo do Play Store. Boa fin de semana.